É dicir, isto era unha diana e tiñamos un só dardo e era o dardo das tertulias, o sea, non faltaba só un programa en galego, faltaba un espazo que non existía na televisión ni na radio e unha xeración ao, digamos, ao control diso, nos mandos. E foi a base de perfilar unha idea original como nos demos ao principio. Recordamos moitas veces 3 meses de prazo, porque sempre tivemos claro que este proxecto tiña que ser rendible, que o capital humano non pode ir por diante da rendabilidade, porque non ten sentido. Na resposta do primeiro episodio, puxémonos un teito, nunca falamos de cifras, creo que íamos morrer sin falar de cifras, pero no primeiro programa puxemos un teito, nin siquiera era humilde, era un teito de reproduccións, de escoitas, que nos pensamos que podía medrar. A cifra foi absolutamente descomunal respecto ao original que pensamos, e o bo de todo iso é que 4 anos despois estemos no mellor momento.